Chega a Ribeira unha nova edición da Ruta BTT San Martiño coa que arrinca o circuito de carreiras Sport Bike. Serán 40 km de recorrido que terán como saída e meta o campo de fútbol de Oleiros. É a segunda edición que se fai, o ano pasado foi a primeira, o recorrido é o mesmo que tivemos na primeira edición, posto que lle gustou moito a xente. En principio o recorrido constará de 40 km, os primeiros kilómetros sálense dende aquí, dende o campo de fútbol de San Martiño de Oleiros, e logo xa ao cabo de 3 ou 4 km metémonos ali en Balteiro, que é unha das zonas, Balteiro e Lixó, unha das zonas pois que arrasadas polos incendios. Logo dunha fin de semana marcada polos lumes, este domingo o que haberá nos montes son ciclistas aos que lles gusta o deporte ao aire libre. É un monte que estes días pasados pois sufreu os incendios tan devastadores e que foi noticia, por desgracia, por eso queremos para o fin de semana que ven poder ser noticia, pois porque xa estamos disfrutando del. Polo que queremos dar o noso apoio aos incendios estes que houbo este fin de semana, toda a semana pasada durante estes días que asolagou o noso contorno. Xa hai máis de 70 inscritos e o prazo cerra no día de hoxe cun prezo de 10 euros. Nas vindeiras semanas completarase o circuito de carreiras Sport Bike. Farano a BTT que se celebrará o 6 de outubro na Pobra e a contrarreloxo de Portosín o 20 de outubro.